Bueno, esta vaca amarela creo que é a cachorra, que ven tamén nunha camiseta e é a portada dun libro que, bueno, nesta zona polo menos estes días que sabemos que se vai presentar está a xerar bastante expectación porque lle temos moito amor ás vacas. É que a vaca é moi bonita, ademais. É unha miss, ademais é de Chantada. Décadas da historia máis recente vista polos ollos dunha vaca do país e condensadas na última novela do escritor Afonso Iré, que presentou en Chantada Memorias dunha vaca amarela. Foi nun acto impulsado pola Irmandade Cultural País do Faro que reuniu a numerosos veciños e lectores desta nova obra do xornalista chantadino. Contrariamente ao que ocurre en Galicia, la literatura oral, pois a literatura escrita, pois as vacas non teñen casi presencia, non? Coa importancia, por exemplo, que lle deron sempre Castelao, que di que é o símbolo de Galicia, pero non ten presencia. Eu o que fixen é darlle voz a unha vaca de carácter, por eso se chama cachorra. Cando se bautiza unha vaca, ás vacas se lle poñen un nombre según as súas características, non se bautizan por bautizalos, non. A cachorra é unha vaca de carácter, é unha vaca galega, é unha vaca vella xa cando fala, que viviu moito e que soupo ver e sabe o contar, ou espero que a xente aprecie que o sabe contar, o que pasou nos últimos anos en Galicia. Como as vacas estaban na corte debaixo das vivendas e pasaron agora a ser unhos grandes establos donde non salen alí e donde as vacas son, por así dicilo, parte dunha cadea de produción, solo que estas producen leite en vez de producir tornillos ou coches, non? E adiós a miña casiña, portelo do meu quinteiro, auga da miña fontiña, sombra do meu laranxeiro. É o vocabulario do rural que se está perdendo, é o vocabulario, estos veñen dos dicionarios, o que pasa é que a xente, cando se perden oficios, cando se perden funcións, pérdense tamén o vocabulario, non? Eso é o gran problema que teñas. Perdes os microtropónimos, ahora xa hai fincas, non hai as congostas tiñan cada unha o seu nome, os carreiros tiñan cada un o seu nome, as vacas tiñan cada un o seu nome, os prados que tiñan cada un o seu nome, as épocas que tiñan cada un o seu nome, eso estáse perdendo. Pérdese porque se perden as funcións. Pérdese mal perdidas. Eu avisei cando foi da Feira do Viño, señores, dentro de 4 anos estaremos gardando as vacas outra vez, porque a Comisión Económica Europea vai sacar unhas leis donde as vacas non van poder estar todo o día dos establos e van ter que salir pa fora. Que nesta terra un libre proclame, eu son da aldea, aquí quero vivir, eu son da aldea, aquí quero vivir. Esto é todo inventado, pero é todo real. Digamos, é todo inventado porque eu creo a vaca é miña, a cachorra é miña, non a teño, pero está aí, pero é moi real, a cachorra é moi real, a cachorra e todo o que sale desde o folión de carros, a xente que sale do folión de carros, ou o concurso gandeiro, ou a feira, e cousas que se perderon. Hoxe dille á xente que é gardar unha vaca na feira. A xente non o sabe. Non o sabe. Quen son os garabellos? Quen son os de... A xente non o sabe. Todo isto formaba antes parte do que era o rural galego, non? E iso, pois, se non queda registrado, desaparece. Pero outra cousa, tamén hai que darlle un pouco de humor ás cousas que a xente non só ame a cousa, senón que vexa pois, como antes se vivía, porque claro, é moi importante a cachorra, pero é importante tamén o Xosé, o dono, e é importante a Inés. A Inés é unha muller que ten. as súas opinións e que se relaciona co Inés, e despois é importante o Pepiño, que é o que colle a explotación da cousa e o que cambia eso, pero eso tamén cambia e cambia unhas relacións da aldea, cambia unhas relacións coa vila, cambia unhas relacións con moitas cousas. E eso, bueno, pois ao menos era o que quería eu plasmar. E plasmalo, ademais, con esa invención, porque a cachorra é unha invención, é a miña vaca, nunca mellor dito, agora vouna vender aquí. Non cantan hacia ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señal me espanta. Non cantan hacia ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señal me espanta. Non hai canto máis fermoso, fino como un asubío, anque as vegadas saudoso, faise.